Que vamos! Moi bons días, familia, como estamos? Como mola a miña villa, vaya refrijanchos que ten. Xa queríase unha ti para casa, si. Como que non? Veña, vamos puñer xa esta pota ao lume. Imos facer unha elaboración ao vapor. Pero que hoxe temos un receitón, amigos. Temos un receitón que mete medo. Vamos facer unha especie de ravioli. Ven por aquí. Unha especie de ravioli recheo de peixe e verduriñas, pero o ravioli non é italiano. O ravioli é da horta, porque é cun cabaciña. Ollo piollo. Moi bons días a todos e, por favor, collede nota porque esta receita vai ser a típica que vas decir gardada. Gardada é por qué? Home, porque o ravioli a todo mundo lle gusta, se lle pos un pouco de queixo do país, xa non che quero contar. E se empregas as nosas verduriñas, as nosas historias e o noso peixe, xa tes un ravioli de verdura con peixe. Oxe, Lidia vai me dicir ole. E ademais, vamos a prestar untuosidade con un pouco de queixo por aí. Mirade, o que facemos xa é presentar os ingredientes e empezar a cociñar porque isto é moi sinxelo, moi doado, cun toquiño de forno ao final ou de tixola se quixéramos. Veña, por aquí, un lomiño de pescada ben bonito. Mirade que cousa chula. E mirade como traballan os peixeiros de Galicia, Mirade como che poñen. Eu digo, dame así unhas supremas ou dame a cola ao lomo. Aí o tes o lombiño. Temos tamén un pouco de tomate rústico que lle chamo eu, caseiro, que tan tropezós con tal, porque me gusta tamén que de vez en cando non este todo triturado, vale? E por aquí un pouco de queixo para acabar gratinando, algo de limón para xogar con ácido, un pouco de allo, ese queixo crema, unha amada de perexil, pemento verde, unhas olivas verdes, como sempre, allo porro, e o protagonista doxe, que é o paquetiño, a cabaciña. E veña que xa estamos aquí para facer unhos raviolis, Lidia. Raviolis de cabaciña. Moi bons días, como estás? Bons días, Iván. Que tal? Como quedan esos raviolis, a ver como pegas aí un ravioli de cabaciña. Non me imagino como é. Teño que velo. Hai xente que o fai. Mira, pois vou empezar xa polo intríngulo da cuestión, porque todo o mundo pensa o mesmo. Que vas facer? Que vai cortar pasta? Vou pregar unha mandolina. Pero pode ser tamén un coitelo, que pasa que co coitelo hai que andar ben afiado. Pero vou facer un truquiño especial ca propia folla que é escaldala un segundo de nada, vale? Vou escaldala, vou na meter despois en auga xeo para que volva coa súa turxencia, pero que quede como máis elástica, valo ver. E despois o único que vou facer é darlle un pouco a volta. Non é pegado tal. Hai xente que o fai sen escaldar e despois lle pon un palillo, pero creo que non é unha solución e creo que a que eu vou dar vai bastante ben porque isto é unha receita xa probada, xa o veredes. Vale, o principal de todo isto, facer unha zaragallada que este ben bonita, que pode ser de calquer cousa. Por que? Hoxe pescada, vale? En Galicia, co produto galego. Eu sou un pouco pesado, pero non. Con nosos pescados. E hoxe cheguei que hai moita xente que fala do anisakis, xa falamos moitas veces do tema de que se pode conxelar, de que morre, que eso non é un parasto. Non é como cando falábamos da listeria, dos 70, non ten nada que ver, vale? Importantísimo, por favor, que se son partes nobles que é do cu para baixo, xa non hai ese riesgo, non? Porque non se meten, pero ainda así moito mellor se non vamos a facer unhas coccións moi longas que conxelemos o pescado mínimo que é 72 horas. Sí, recoméndase máis 5 nos equipos da casa, non? Vale, polos equipos da casa, polas temperaturas que a veces non son, porque aquí temos unha maquinaria que nin tal, pero estamos no está chebo. Pero noutros sitios, pois 5 días. E os 5 días, Lidia, por favor, que non o digo cociñero, porque parece que está vendendo. Notas se un pescado de 5 días conxelado e desconxelas ben ou conxelas ben? Notase algo? Non. E non o digo eu solo, non se nota, en serio, porque porque tal, non se nota. No. Incluso pon a cocción despois, o vapor que imos facer hoxe para acabar amalgamando, que a min gustame moito porque respeta bastante o produto, vai de maravilla. Veña, vamos cas verduras. Pemento, por favor, e o allo porro ese por aí, e o allo tamén. Porque vou facer o seguinte, mirade, esa tixoliña para aquí, isto xa está casi a ferver, maravilloso.
vou facer, mira, vou deixar así medio fervendo, 8 minutinhos, sí, vou deixar un momentiño porque está a piques, e voulle botar un pouquichiño de aceite por aquí e vou encendelo o lume, vale? Vamos a rustir rapidamente ese allo porro e así deixo todo máis ou menos feito, está todo en tempo. Veña, lume para aquí. Que quería aclarar Dime. que hoxe imos facer ravioles de cabaciña, pero que non é porque non se poidan comer os raviolis que están feitos de masa de pasta. Non, vale, podes aclarar, pero non. Quero aclaralo, non, pois sí, porque ás veces estílase moito, e máis en redes sociais, que hoxe en día miramos moito, como buscar receitas versión saudable, non? Pero si poñemos ese termo rígido, versión saudable, parece que os outros son malos ou non os debemos comer. Entonces é importante. Podemos vernos beneficiados de facer ravioles de cabaciña porque ten máis fibra, son opcións máis lixeiras, máis nutritivas, son unha opción sen glute, por exemplo, se temos algunha persoa con celiaquía na casa, os ravioles sen glute, eu non coñezo, non sei se hai, o mellor hai ravioles sen gluten, non é 100% sí, porque ahora xa hai de todo, pero bueno, 100%, pero hai que buscalo, etc. Sí. Pero non é porque non poidamos comer os outros raviolis. Quería aclarar antes de seguir. Pero porque é tal cual o que estás a dicir. E sobre todo, primeiro, falabas de tal, nas ceas e tal. O tema da pasta, que moitas veces que está como demonizada, é porque se comemos unha chea de pasta todos os días a todas horas, pero senón, como todo, como os 4 ou 5 ravioliños, es unha ensalada por riba, como facemos moitas veces, cun pisto e con tal, unha boa integral mellor. Se entregas mellor. Temos tamén o tema que é bastante importante para min, da súa digestión e tal, pois facer sempre como non comer demais, directamente non comer demais, moitas veces, e non que sexan moi pesadas. Cando a veces emprega nata a xente, bota 1 litro de nata. É unha pingueira para darlle ese toque, non? Temos que aclarar ahora que dis comer demais. Que é comer demais? Non depende do alimento que eliximos nin da elaboración. Depende se as cantidades inxeridas corresponden cas nosas sinais de saciedade do momento. Aí está. E non temos que facer un cálculo para iso. Quero dicir, se nos estamos a comer unha elaboración, aínda que ti non sabes o que leva ti porque cociñas. Sí, claro, pero ti imagínate que ti eres o convidado. Ti non sabes o que empregou a persoa que cociñou. Perfectamente. E que ingredientes leva a receita, non? Claramente. E como sabes canto tes que comer? Tes que facer un cálculo matemático? Non, as elaboracións máis enerxéticas xa nos envían un sinal de saciedade moito maior con menos cantidade. Non temos que saber e calcular canto aceite leva, canta grasa. E moitas veces pode ser, pregunto que isto xa é porque sei que botar, que iso este como o medidor de control estragado. Mira, estrágase, por exemplo, cando comemos rápido, porque este sinal de saciedade antes de 20 minutos non chega ao cerebro. Ole, claro. Para. É dicir, eu empezo a, como se di por aí, a comer por embudo, non? En plan, de glu, blu. E claro, non son 20 minutos. Non atinamos, seguro que non atinamos ca cantidade. Ten todo sentido eso que estás a contar, claro, o sea, mira, non sabía eso do... Non o sabía. Despois tamén pode haber outro 20 minutos desa señal. Porque claro, están falando, pensando que estamos a falar, isto interésame, eu a veces parta... Vamos a ver. Cantas veces non comemos ás presas, sen falar co diante, sen saber se cantas veces masticamos, tragamos pa diante, e tal? Pois eso é unha das razóns porque o mellor ti non comín demais, despois estou pesado. Home, claro, porque non ti veches a sinal, porque o corpo é unha máquina, e non unha máquina pa comer en 5 minutos, gústame. Non sabía, A cativada para eso faino moi ben. Non, autorregúlanse moi ben, non son capaces de comer un plátano, deixan un anaco así, non quero máis. Ostras, que maquinaria máis precisa que sabe que necesita 70 gramos de plátano porque xogou no parque 3 horas. Si estás a falar, claro. Estou poñendo unha comparativa, a cativada faino moi ben, non? Pero na idade adulta, pois entre o estrés, entre que comemos con distraccións, pensando noutra cousa, non poñendo foco na comida. Con pantallas, ou sen pantallas, pero pensando noutra cousa ou desconectámonos totalmente. Non é que esas sinais non estén aí, sino que aprendemos a desatenderlos. Bueno, eso parece interesantísimo tamén, e sobre todo porque moitas veces falamos do tal, está falando fío do que dis, se estamos con rapaces, eu pensando xa sobriños e tal, se estamos con rapaces e de repente estou como apresurando, non? Mal. Claro. Igual o ritmo do rapaz é o normal. Exacto, o que non é normal é o dos adultos, pero moitas veces a conciliación é como é. Igual o ritmo do rapaz é o normal. Acabas de darme un toque aí importante da atención, porque moitas veces fallo ca miña sogra, non? Porque claro, as sogras, as mamás, os papás, parece que queremos que coman, que estén ben mantidos, que non teñen... O neno, moitas veces, se non ten un problema, que moitas veces xa se pode saber tal, regúlase el solo. De feito,
hai moitas cousas cando son moi pequenos tamén, e xa empezan a coller, que desto ti controlas bastante, empezan a coller, tamén se estresan, é dicir, poden comer como uns minutos con unha coller, pero despois en plan, canseime, como a nivel de praxis fina, din, tens que darlle ti, pero primeiro deixa que xogue, deixa que tal, a comida ten que ir vivila. Unha boa relación ca comida dende ben pequenos igual é unha persoa saudable cando está maior, non? Seguramente. Bueno, é unha axuda, non é unha certeza, pero é unha axuda. Pero moitas veces transmitimos de xeración en xeración sin ser conscientes. Fíxate que hai moitas familias que xa están ben informadas, a xeración millennial, non? Que son ahora nais e pais, están formadísimos en crianza, e leen moito, todas estas cousas. Leen moito, de verdade, pero eso parece interesantísimo, parece que está ben. Aínda así, retransmitimos mensaxes que recibimos cando éramos cativos, non? Porque en automático, e daste conta cando dis, eu porque estou dicindo come máis, sabes? Despois razón e digo, non teño que estar dicindo. Pero ven en automático porque crecín... O que viviche, non? Vivín con iso, e ao final, pois, se non facemos un esforzo consciente para cambiar todas estas cousas, se transmiten de xeración en xeración, e xa asumimos como unha verdade absoluta, pois hai que rematar o plato, non? Pois hai horas específicas para comer fora dai, non se debe comer, ou etcétera, non? O tema de rematar o plato, claro, isto é que é unha cousa que eso sí que me sona a min, en plan, o que está no plato é que acabalo todo. Home, se me botache demais, e se ese día non estou por darse, quer dicir, hai que comer o que un lle preste. E se falamos tal, para mí o máis importante desta conversación hoxe, e voume quedar con iso para falar moitas veces cando empezamos a falar destas cousas, para mí o máis importante do que estamos a falar é directamente o das sinais dos 20 minutos ou 15, que entendo que non é xa un reloxo, pero que non se pode comer as presas, e que o corpo vai che dicindo como vai tal. E que o corpo e a natureza son cousas moi sabias, digo eu. Aquí non hai nin trampa nin cartón. Mira o que estamos a facer por aquí tamén. Este pimentiño, vámoslo cortar miúdo, ao final é pochar verduras, como case sempre. Falamos moitas veces de que, para min, importantísimo tamén a hora de cociñar non estar nunha cárcel. Non ten que ser isto sí ou sí. Fechado, non? A receita fechada. Non. Esas receitas ou isto tal, a paella fais xa sé. Non, faise como ti queras, Aí está, como ti queiras, nada máis ou ni nada igual a paella sí, pero arroz non. Quer dicir, claro. Pode chamar paella, pero despois fago arroz como a mí me gusta. Como queira tamén, entón non me gusta nada a xente así moi desarríxida nas cousas, pero isto como tal. E se queres facer un día unha carbonara que está esa teima sempre con nata, faina con nata. E se queres facer, como se chama, a tortilla con cebola, faina con cebola. Pero que máis me dá? Ti cociña, non me come. A tortilla ten que ser con cebola, home, a min gustame con cebola, pero a tortilla ten que ser como ti queiras. Bueno, o sea, escoita, eso é casi un paradigma, na nosa gastronomía, ademais, estamos a dicir que non sei se a tortilla non ten por que ser galega, pero as mellores tortillas de España, ou das máis coñecidas e con premios nacionais, están en Galicia. Ah, sí, non sabía. A de Betanzos, amiga. Non sabía. Ben molladiña, que agora a calquer sitio que vas ali por Madrid e tal, vas a comer un... Mira, aquí, cómese que flipas e tal. A máis dando con carto. É tortilla de Betanzos, é o reclamo. É brutal. O dos galegos é brutal. Mira, eso por aí. Imos facer unha cousa, xa. Cólleme unha táboa que teño por aí, que eso sí que está fervendo xa. Vamos a meterlle ese lume. Moitas grazas. E imos facer o seguinte. Mirade. Cousa chula, Temos por aquí esta vaporeira. Vale. Como facemos moitas veces, cólleme ese peixiño, vamos metelo por aquí, eso está a rustrirse, e mirad, eu creo que hoxe voume quedar directamente cunha parte, porque para este recheo, eu creo que con este é máis que suficiente, mira. Isto ainda me vai quedar perfectamente, mira que suprema tan chula. Para despois, para unha cena, para calquer movida. Perfectamente. E agora, en 4 cachiños, en 2, un pouquichiño de aceitiño, simplemente aquí nesta rebanda, mirade, unhas caricias, e para aquí que che vai. Mirade, un vapor perfecto, o do aceite é basicamente para que non pegue despois aí e tal, que pode que non pegue, pero por si acaso. Un chisco de sal, que tampouco sería preciso, e aquí tapamos. Paz e despois fora. Veña, listo. Limpamos o coitelo. Que non sei se era con intención, pero tes un bodegón moi mediterráneo. Bueno, non é se intención ou non, directamente xa sabes que eu cociño moito con proximidade, con tal, é un queixo galego, a cabaciña é unha forma que hoxe empregamos cabaciña, podería ser perfectamente unha berenxena, podería perfectamente un pimento cando rechamos, un tomate, podemos rechar moitísimas verduras, a verdad. Pero eso, gústame o que imos facer hoxe. E o que vou facer tamén, xa me vas traendo por aquí, é, por exemplo, porque igual vou empregar máis, é coller, como facer unha trazadura, mirade, e desflipar. Isto vai por aquí, deixa aí. Que a tona é comestible, que moita xente pela a cabaciña. Claro que é comestible, mira, isto vou no coller por aquí. Para que sexan parecidos, e aí, parecidos, verdad? Sí. E o que fago é
que isto, que sería pois unhas partes un pouco máis finas para que queden ben os paquetiños, e quitarlo e meterlo no noso rustrido, que che parece? Non? Vas a Imos tirar. meter o recheo aí... O recheo, isto, mira, xa verás, isto é directamente. Como eu teño, vale, non te preocupes, como eu teño que facer uns paquetiños, esos paquetiños, necesito que sexan máis ou menos regulares, hai uns recortes, hai unha merma, non? Esa merma, en vez de tirala, vai para aquí, para dentro. Recheo, dis, vale. Equilicua. Entonces, isto xa vai para aí, vou no picar ben. Hai que ter tamén un pouco de tino, se nos pasa, que pode pasar en algún momento, se ten moita semente ou algo, non é o mellor, vale, de coller. Son os máis grandes, non? Sí, hai veces que son grandes tan bien pretiños e non pasa nada, pero que non teña moita semente. Se ten moita semente, esa parte vaise romper, non pasaría nada, collemos unhas láminas exteriores e botámoslo para un caldo ou para calquer cousa. Ora mirarémolo, vale? Bueno, que a cabaciña, o que ten cabaciña da casa, un día para outro xa medra unha barbaridade. Buah, eso... É dificilísimo collela no punto. No, é difícil, corta, o sea, crece moitísimo, o que acabas de dicir, porque tamén isto, non quero mentir, pero canta auga será isto? Canto ten de auga? Porcentaxe de auga, máis do 90 seguro. Bueno, eso xa te digo agora, porque eu non crúa, pero non che me gusta moito cando se pasa demasiado, o único que se pon pisto tal. Gústame que teña ese toque crocantiño, sabes? Entonces, mirade unha pouquiña cabaciña o que fai de volumen cando a pones a cortar aí perfectamente, vale? Eu estou como aquí facendo última rustrida, veña, metemos aí, isto así e pa dentro que vai tamén. Así que agora, o que temos que facer é directamente, mirade, eso así, directamente, deixar como uns 7 minutos, non máis, incluso 6, para que vaya despegando. Despois metemos tamén aquí un pouquichiño esa pescada, vale, a última hora. Así que deixademe aquí, perfectamente, preparando, mirade, isto, eso está no seu sitio, todo isto no seu sitio, damoslle unha boa liorta. Estáse tostando xa tamén ese allo porro, poderemos empregar, por suposto, tamén un chisquiño de cebola, e mirad o que temos por aquí, unha relada de pimenta, e mira por aquí, así, un chisquichiño de sal. Polo de agora, imos tendo todo no seu sitio. Mira un segundo. E agora, vale, temos por aquí isto. Vamos a limpar, damos un segundiño, esta tábua. Limpo esta tábua, eso ferve, veña, todo no seu sitio. Eu quero que vexades o da mandolina, dime. Nada, que dicíacho da representación mediterránea, porque é unha representación gráfica para explicarlle a xente rápido que é a alimentación mediterránea. A ver, por que? Contanos esa historia. Temos unha base vegetal, como ben dicías cando presentabas a receita, non? Sí. Neste caso a cabaciña, o pemento, non? Todo rustrido. Temos proteína procedente do peixe, non? Priorizamos o peixe. Temos graxas, cardios saudables, que son as olivas e o aceite de oliva, que podrían ser tamén, por exemplo, unhas noces, que lle quedarían moi ben tamén o recheo. E despois temos lácteos sinxelos, non son lácteos procesados, vale. Queixo. Que é un lacto procesado, perdón? Pois, por exemplo, un yogur de sabores, vale. Por exemplo, unha natilla, un flan... Vale, non me estaba collendo, pero xa o collín rapidamente. Queixo. Exacto. Hai no de leite cru, cuidado con a xente embarazada, estas cousas que tal, hai no de leite pasteurizada e tal, pero queixo do noso do país, por favor, que xa o collo así. Eu empezo a pensar, mirade isto, que pode fallar se ti lle pos esta almohada a calquera receita que teñas por casa? Isto tamén se pelean por el, pola tortilla de Betanzos, ou do outro lado, da miña nai está non tan boa como o da miña tía, pero bueno. Para que lle bota a xente ricota, os raviolis, si temos queixo do país. Ai, Dios mío. Vale, e aquí, bueno, este trebello que xa é novo, que ou biches alguna vez, a veces sempre un máis pequeno, tal, depende da talla das cabaciñas neste caso. Pero aquí podemos mirar un pouco canto queremos de grosso. Non quero unha cousa moi fina, porque senón despois tamén nos rompe. Entonces, hai que traballar. A primeira vimos a ver como vai con este tamaño. Aquí lo sigue que lle quedan 2 minutos. Entonces, o noso seguinte historiete é coller isto por aquí e mirade. Tan sinxelo, e moito cuidado, por sí, favor. Sí, a mí dame moito respeto a mandolina. Vale, isto vai quedar como moi finiño, vale, entón, baixámolo un pouco. Isto sempre aos poucos. Vale, esta primeira tona quitámola por aí, non pasa nada, xa deixamos nese historia dos caldos, e isto xa creo que vai ir, mirade, aí estamos. É facilísimo rebanar un dedo, Aí, bueno, se o facemos mal, podes facelo. Vale, mirade como van quedando. Este é a gracia, que van quedando dun grosor, mira como vai por aquí. Vale, creo que xa sei como vais a facer os paquetiños. Vai quedando e os paquetiños vou facelos en cruz. Ahora sí. Pero para que non rompan, porque agora están turxentes, para que non rompan, vounos antes a ferver. Un minuto e despois ao gaxeo. Así que, agora sí, chisquilichasqui, deixademe aquí facendo rebandas destas e tal, e volvemos de contado co rustrido, ca pescada xa feita, e acabamos de montar estes ravioles de cabaciña.
A ver como Mira, vas a mira, pegar xa sin verás. empregar o palillo. Xa verás. E así estamos. Mira. Un minuto, non? Mira. Un minutiño. Pero mira agora. Son máis elásticas. Flexibles, elásticas, todo o que non son eu. Todo o que non son eu, de verdade, E aquí, eso sí, mirade, teño xeo. Estiveron aquí un ratiño, hai que ter ese contrapunto de auga e tal, que está bastante ben para que non sigan cocendo, porque isto está tan finiño e importante que deixe de cocer. E tira que vai, mirade como queda. Cousa chula. A pasta xa a temos, que non é pasta, é verdura. Veña, a pasta xa a temos. E agora, que teño rustrido a pique de acabar, lume pequeno de todo e mirade. Isto que leva aquí un anaquiño que saquei, desmenuzo, así, directamente. E pregunta, é importante colocalas que se superpoñan? No, O da eso, igual, que va, eso era por non ocupar máis superficie. Despois vai unha. No, de eso que son eu, xa sabes como son. Vale. Xa me coñeces, teño máis teimas que tal, sí, o meu toque. Mirade, isto se ven sin espiñas, xa bulides de contado. O xapel non lla vou botar. Mirade, facemos así. E, home, sempre lle boto unha mau por se acaso pasará algo, pero non debería. Mirade, por favor, que ton, como brilla. Cando fas unha pescada, o vapor case é complicado reventala. Ten que estar completamente cociñado o recheo, non? Sí, vai estar feito, cociñado. vale. Non ten que estar, pero sí, porque tal, vai ir un pouco ao forno, pero vai ir moi pouco hoxe. Vale. Hoxe vai pouco, porque isto xa está medio feito. Porque sabes que os raviolis comerciais hai que ferver, hai que cociñalos, non? Vale, pero Ven sabes, o recheo máis sabes o que pasa hoxe? Que é unha cousa importante. A cabaciña aguanta o que aguanta. Tes unha cabaciña ahora que metes no forno despois de escaldar, que é o que fixemos, complicado, Complicado. Mirade, aquí, o que facemos agora é o seguinte, acabar de amalgamar absolutamente todo este recheo. Mira, esa verduriña que podíamos empregar calquera outra, aquí podría ir un pouco de tomate. Hoxe, como vai ir por riba, non lle vou botar aquí. Isto sigue no seu sitio e agora o que preciso é, mira, isto por aquí, píllame un pouco ese limón. Tamén, non me quero olvidar. Perfecto, é unha cullerada que teño por aquí. Con isto facemos o seguinte, queixo crema, aí. Isto xa fai de pegamento real, vale? Vale. Ese era o pegamento. Aí tes un pegamento xa, si ou non? Vale, eso. Agora, cun chisco de pimenta, vale? Facemos as delicias de calquer persoa. Como que non? Mira. Isto empezas agora a xuntar un pouco co calorciño que ten e temos o recheo listo, totalmente. Ten que enfriar un pouco para empezar a argallar nel. Polo tanto, o que facemos aquí é deixar un minutiño máis. Mira como che vai. Isto aquí o que me gusta é mover. Mira como empeza xa a pegar todo. Como xa casi como unha croqueta, textura de croqueta, Sí, de bechamel, parece non? unha bechamel, sí. Vale, porque é moito máis fácil ver que non nos esparrame todo por aí, vale? Veña, eso aí, lume pequeno. Mirad o mítico truco que vos digo deste refrigancho, mira. Un pouco de pel, codia, dame igual como el chames e tal, dun limón. Lavadiño, por favor, pero mira. Bueno, ese regador é chulísimo, eu quero un para a miña casa. Pero como deses, mola, Sí. Pero mira como mola, mira. Non é como o meu. No, ai. Eso é, bueno, hombre, un destes regalo, cho. Veña, viña, tampouco te poñes así. Eso para ti. Polo tanto, agora temos o limón, apagamos, e empezamos ca amalgamada esta. Aquí teños todo perfectamente posto, podo probar. Agora, necesito ou preciso que morne un pouco para empezar a montar niso. Que che parece? E o que fago eu é, rapidamente, poñerme a picar unhas aceituniñas, unhas olivas verdes para botar aí por riba, que será a última zargallada que lle bota aí, encendemos o forno e nun chisquilichasqui, sabes o que facemos? Volver, pa que? Para montar paquetiños, para facer de todo e seguir ca receita. Veña! A ver eses raviolis. Mira. E son xeneroso, Facer como unha cruz primeiro. Ai, que ti non confiaba na... Mira, tracatrá. É como facer a cama, Unha sabaniña, mira. E o primeiro que se pecha é o que está por debaixo. Evidentemente. E aí queda así, postiño, unha cruz. Veña, para que sexan todos iguais. Mirade, Oye, piollo, hai que traballar despacio, con mimo, nada máis. E comer tamén, a modo. Amigo, bueno, xa falábamos antes, comer a modo, exactamente, igual que se traballa, vale? Animo a xente nas casas para que estimen canto tempo tardan en comer, non é que teñamos que estar cronometrando, pero para ter unha estimación de canto tempo, porque hai moita xente que di, non, eu como a modo, pero despois
cando mira, comen 10 minutos, 15 minutos. En 8, en menos de... Porque depende das referencias que teñamos no entorno, porque a mellor comemos máis a modo ca compañía, pero aínda así comemos rápido, así que animos a mirar canto tardades en comer, porque a recomendación sería mínimo 20 minutos, a ver cantos chegan. Ollo, 20 minutos, casi o que tardo eu facer unha receita de raviolis de cabaciña. E mira agora, zaragallada, que por suposto, o a tosta de pola mañá que falas moitas veces, sí, claro. Mete medo. Por que Aí non? non se tira nada, podemos despois encher ou cargar outra cousa ou directamente cunha ensaladiña ir comendo neso. Eso está perfecto. E agora, mira o que facemos. Rapidamente, colle un pouco deste queixo que falamos do país. Mirade, unhas boas toradiñas, así, por exemplo. E facemos unha trangalladiña así, como uns tacos. Vai a ir isto que mete medo porque vai ao forno. E para gratinar? Sí, para gratinar, para fundir. Para fundir. Veña, para fundir. Sabes por qué? Porque este queixo non gratina increíblemente ben. Entón, igual paseamos tal. Que pasa? Que podes tamén meter unha tixola, Poderíamos facelo perfectamente nunha tixola. Mira o que fago eu. Veño para aquí, collo unha culler, unha tixola, prefírome que non o expliquei de todo, colles unha tixola, pois un pouco de lume, vale? Pos o paquetiño tal cual na tixola que se vai arrustindo por debaixo, metes unha cullerada de tomate, como eu facer agora, un cadradiño de queixo, tapas e o propio vapor da auga que ainda lle queda tragallada ou cunhas gotiñas de auga da billa e temos todo feito. Aquí, o que facemos nós é este tomatiño, así, ir xogando un pouco, unha culleradiña Que colorido, por riba. mira. Si ou non? Si ou non? Comemos ca vista tamén. Home, é que isto para min é maravilloso. É unha cousa tan sinxela. Facemos un paquetiño tan chulo, tan bonitiño. Ten 5% desta receita son verduras, ademais. É que é verdura é un pouco de pescada. Non me digas unha cousa, esas olivas que lle metimos ao final que me dixeches ti que era tan mediterráneas, que é verdad, con esas grasas saludables. Va, veña, e agora, mirade. Taca, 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 ta. Taraca, taca, ta. Un cuadradiño, Aí. O que pasa cos cociñeiros, mira que facemos sempre. Acabamos isto, e xa sabedes, o forno, ven comigo por aquí. Mais ou menos como a sempre. 10 minutiños, xa dixemos, 5, o teu forno é o que fala, que non se nos queimen agora. A zaragallada xa está feita, así que pouco tempo ten. Chisquilichasqui, empratando. Hoxe cociñamos raviolis de cabaciña recheos de pescada. Comezamos picando o porro, o pemento verde, un dente de allo e os recortes das cabaciñas para rustrir nunha tixola uns minutos cun chisco de aceite e salpementar ao mesmo tempo que poñemos a auga a ferver para facer a pescada ao vapor. Na mesma auga escaldamos tamén as láminas de cabaciña que cortamos coa axuda dunha mandolina para que non rompan na súa manipulación e meténdoas en auga xeo para cortar a súa cocción. Por outra banda, desmenuzamos a pescada botándoa na zaragallada xunto co queixo crema, ralladura de limón e olivas verdes, mesturando o conxunto co que rechearemos os nosos raviolis de cabaciña, facendo uns paquetiños para coroar con salsa de tomate caseiro e un anaco de queixo do país, enfornando uns minutos para comezar a papar. Mira que bonitiño. Ai, Dios mío, é que eu fago todo bonitiño. Parece un agasallo. É que é un agasallo, é un paquetiño, é un ravioli de cabaciña. E mirade, a zaragallada, non me digades, un allo porro, un pemento, un pouco de allo tamén, e sobre todo esa pescada, ese queixo crema, ese todo que fai que todo este perfecto. Un chisquiño de salsa caseira e algo do queixo do país, e tes os raviolis de cabaciña do Estachevo. Amoriño! Ou ser boa, comparto co equipo. Pero no, co equipo, di, vas comelos todos que sempre faz o mesmo.